O enunciado nos di que queremos subir un corpo inicialmente en repouso, é dicir, está parado, de masa 5 kilos a través dun plano inclinado de ángulo 30 grados. Estamos incorporando unha nova tipoloxía de exercicios en donde o obxecto desplázase por unha pendiente que veremos que se van a resolver de unha forma diferente ás que veníamos facendo. Hai un coeficiente de rozamento, isto xa o vimos, este coeficiente de rozamento que vai a provocar é que se o obxecto se está movendo, se xenere unha forza en sentido contrario ao movimento. Se lle aplica unha forza paralela ao plano de ascendida de 45 newtons, que é o que posiblemente xenerara este desplazamento e este movimento. Polo tanto, o primeiro que temos que facer é dibuixar todas as forzas coa orientación adecuada para poder despois responder á pregunta de aceleración do corpo e velocidade que levará ao final da rampa. Polo tanto, o primeiro vai ser dibuixar o exercicio. Xa temos o dibuixo. Temos o obxecto sobre un plano inclinado con un ángulo de 30 grados. O que temos que facer a continuación é dibuixar todas as forzas ás que está sometido este obxecto. A primeira forza que temos, debido á existencia dunha superficie, vai haber unha forza que se chama a forza normal, que é perpendicular a esta superficie. Temos tamén outra forza que é a forza que exerce o motor ou a forza motriz, que é paralela ao plano e de 45 newtons. Supoñemos que o obxecto vai ascender debido a esta forza de 45 newtons, por lo tanto vai haber unha forza de rozamento contraria ao movimento, cara abaixo, en paralelo á superficie. Si vos fixades, deixamos o peso, que era unha forza evidente, para o final. Por qué? Porque vamos a ver que o peso vai a ter unha inclinación que vai a ser diferente ao eixe cartesiano que vemos aquí, que é o que nos vai a determinar o movimento. Polo tanto, o peso temos que dibuixalo tendo en conta que é unha forza que vai sempre perpendicular ao centro da Terra e, polo tanto, non vai a estar no mesmo eixo que a normal, senón que vai a estar perpendicular ao plano da Terra. O obxectivo agora, por tanto, vai ser descompoñer este peso no eixe Y e no eixe X adecuado para poder desenvolver o exercicio como facíamos hasta ahora, porque así todas as forzas estarían no eixe cartesiano que nos marcamos Y e X. Polo tanto, canto valerá P sub I e P sub X? Para iso é moi importante coñecer este valor do ángulo, que será o que nos determine as componentes X e Y do peso. Por semellanza de triángulos, este ángulo alfa vai a ser exactamente igual a 30 grados. E isto dáse porque esta forza é perpendicular a este lado e esta forza é perpendicular a este lado, de tal xeito que este ángulo alfa vai a ser exactamente o mesmo, posto que este triángulo e este son equivalentes. Polo tanto, xa podríamos calcular as componentes P sub I e P sub X. O único que temos é que ter moitísimo cuidado co triángulo que se xenerou, posto que viñamos afeitos a que sempre P sub I era o seno de alfa e P sub X era o coseno de alfa, e en este caso o triángulo é diferente, como vamos a ir vendo ahora con cuidado. Temos dibuixado aquí o que está a ocurrir. Teño o peso, teño o P sub I e teño o P sub X. E este, como veíamos, era o ángulo alfa, que era o mesmo que este. Bueno, como veíamos, as funcións trigonométricas que empregábamos era o coseno e o seno. No coseno sempre tiñamos cateto contiguo partido por hipotenusa. Este era o ángulo alfa e o cateto contiguo é P sub I. Tanto, coseno de alfa será P sub I, cateto contiguo partido por P. Que ocurre co seno de alfa? Que era cateto oposto, alfa, e o cateto oposto neste caso pasa a ser P sub X, partido por hipotenusa, partido por P. Polo tanto, xa poderíamos calcular canto vale P sub I e P sub X. P sub I será P coseno de alfa e P sub X será P seno de alfa. É importante facer estes exercicios con cuidado, posto que estamos acostumados a que cando facíamos o sumatorio de forzas, sempre o eixe I se calculaba como a forza por el seno de alfa e sempre a forza no eixe X era a forza polo seno de alfa. E neste caso é totalmente contrario, posto que o triángulo que empregamos é un triángulo diferente.
Agora xa temos os dous eixos cos que imos a traballar. O eixo X, donde teño unha forza ascendente e dúas forzas que van en sentido contrario, C sub R e P sub X, e por outro lado teño o eixo Y, en donde teño A normal e P sub Y. Polo tanto, xa podería resolver o exercicio facendo estudio dinámico no eixo X e no eixo Y. Como en exercicios anteriores, no eixo Y non vai haber desplazamento, non ascende no eixo Y, sino que únicamente se desliza polo eixo X. Polo tanto, podemos indicar que o sumatorio de forzas no eixo Y vale 0. No eixo X é onde se vai a producir o movimento e, en consecuencia, a aceleración. Polo tanto, o sumatorio de forzas vai a ser igual a masa por aceleración. Cales son as forzas que hai no eixo Y? Bueno, pois no eixo Y temos unha forza normal positiva e o peso Y negativo. Polo tanto, o sumatorio de forzas igual a 0 será normal menos peso Y. Para o eixo X faremos o mesmo, pero neste caso temos unha forza de 45 newtons no sentido positivo e dúas forzas negativas que son a forza de rozamento e peso X, e que será o que desglosemos agora na ecuación. A pregunta é, canto vale a aceleración? Polo tanto, teño que saber si o resto dos datos os sei. A masa é dato, 5 kilos, a forza de rozamento tamén o é, 45 newtons, P sub X o podo calcular a través da ecuación P seno de alfa e P es masa por gravedade, e a forza de rozamento tamén a podo calcular porque teño que acordarme que a forza de rozamento calculábase como nu pola normal. Nu é dato, porque valía 0,2 é a normal. Canto vale a normal? Bueno, pois para eso teremos que facer uso da expresión que relacionaba a normal co P sub Y. A normal será, por tanto, igual a P sub Y. Con este valor xa podemos calcular a forza de rozamento, que é igual a nu pola normal. Agora só queda sustituir os valores de F, forza de rozamento e P sub X na expresión para expresar a aceleración. Agora a pregunta é velocidade que levará ao final da rampa, sabendo que a rampa ten unha longitude de 10 metros. Bueno, pois neste caso se trata dun momento rectilíneo uniformemente acelerado, posto que teño a aceleración, que era calculada anteriormente, a velocidade inicial vale 0, a posición inicial vale 0, e só tendríamos a incógnita de que velocidade levará. Que temos que facer? Escribir as ecuacións do movimento, dun movimento rectilíneo uniformemente acelerado e ver como podo calcular esta velocidade. Con estas dúas ecuacións imos a tratar de calcular cal é a velocidade final. Está claro que para calcular a velocidade teremos que facer uso desta ecuación, pero necesitamos saber o tempo que tarda en chegar a estes 10 metros. Para eso facemos uso da primeira ecuación. Nesta primeira ecuación sabemos que a posición final son 10 metros e, polo tanto, calcularemos o tempo que tarda en acadar esa posición e, a continuación, con este tempo, despexaremos na ecuación seguinte.